Ola a todos e a todas. Hoxe imos a falar da Raspberry, vale? Que ten de especial a Raspberry? Bueno, pois que é un ordenador moi de un tamaño moi pequeno e moi barato, que nas diferentes versións foi collendo cada vez máis potencia, vale? Foi evolucionando de versións, empezou co Raspberry Pi 1, 2, 3, ahora estamos na 4. Esa é unha máquina potente e que é moi versátil, porque non só permite instalarlle un sistema operativo e conectarlle un monitor e un teclado e un rato e ter un ordenador de escritorio, senón que mediante estos pins que vemos aquí, vale? Sí? Bueno, non sei, non hai unha foto na que se vexa mellor, estos pins podemos conectala co exterior e podemos empregala para conectar dispositivos pois como LEDs, botóns, motores ou o que nos dé a gana, vale? Por eso nos interesa. Hai outras alternativas como é Arduino. Arduino é outro destos elementos un pouco de hardware libre, vale? Cal é a principal diferencia entre Raspberry e Arduino? Arduino é só unha placa controladora, é dicir, permítenos enchufarlle cousas do mundo real, digamos, motores, LEDs, botóns, o sea, dispositivos de entrada e de saída, poderían ser sensores, e logo programala. E ese programa vai a facer que, en función das entradas, faga algo coas saídas. Vais a estar executando todo o rato, pero o Arduino único que fai é eso, executar un programa nun bucle infinito que testea as entradas, en función das entradas fai algo coas saídas. Eso está genial para proxectos nos que precisamos, pois, por exemplo, detectar o mando de infravermellos e en función do código levantar a porta do noso garaxe. Poderíamos facer unha porta automática do garaxe con Arduino ou poñer un botón para montar unha domótica que subise a persiana, vale? Ou apretar o botón, subir a persiana, ou empregar detectores de presencia para as luces, bueno, o que nos dé a gana, vale? Pero Arduino só serve para isto. Só pode ter un único programa nun momento dado executándose, vale? E en función das entradas que lle peñamos, el vai a facer algo coas saídas. É para o único que vale, que non é pouco, vale? A Raspberry, en cambio, é moito máis versátil, porque permite un sistema operativo. Ao permitir un sistema operativo, nós podemos empregar como un ordenador de sobremesa calquera. Podemos instalarlle unha versión de Linux e montar nela o que nos dé a gana, vale? Conectala a unha tele para converter unha televisión bella nunha Smart TV. Podemos facer proxectos tamén dos que falábamos de conectarlle dispositivos do mundo exterior, porque para eso ten uns pins de entrada e saída. Nos que o que faríamos se estiveramos na clase? Bueno, nos colleríamos a Raspberry. Bueno, antes diso, imos a ver un pouco as súas características da Raspberry a versión actual, para que vexades que esa non é un ordenador, é un ordenador bastante decente, vale? Calve na palma dunha man. Bueno, temos versións de ata 4 gigas, vale? Te admite portos USB 3.0 e USB-C, vale? Que como se alimenta, portos micro HDMI para ter saída externa, para conectar un monitor, por exemplo, vale? E ten Ethernet ou tamén Wi-Fi e Bluetooth, vale? O cal está genial para facer probas. Ten un procesador de 4 núcleos de 64 bits, vale? O cal xa é moi interesante. Entón xa é un ordenador que empeza a ser bastante potente. Que precio ten unha Raspberry? Bueno, ven aquí, por exemplo, nunha das tendas que nos aconsellan, a versión máis potente que a de 4 gigas son 60 euros. Se non te interesa tanta RAM, simplemente queres para facela pequenos proxectos, pois a versión de 2 gigas son 40 euros, e se non, ainda poderías buscar a versión de 1 giga, vale? Bueno, que faríamos nós coa Raspberry? O primeiro que teríamos que facer sería instalar o sistema operativo. Como disco duro, digamos así, emprega unha tarxeta micro SD, vale? Non sei se pon por aquí, por algún sitio porá, pero emprega unha tarxeta micro SD. E como fonte de alimentación emprega un cargador de portátil.
agora coa interface USB-C, vale? Entonces, aparte de mercar a Raspberry, mínimo precisamos a tarxeta microSD e un cargador con interface USB-C. O seguinte, que unha vez que temos todos os componentes, temos que instalarlle un sistema operativo. Entonces, aí salimos unha imaxe, temos aquí en Downloads, e a que empregaríamos na clase sería Raspbian, vale? Que é Raspbian? Bueno, pois temos dúas versións. Temos a versión, unha versión de Debian especialmente deseñada para a Raspberry Pi. Vale, temos outros sistemas operativos disponibles para instalar. Bueno, vamos para atrás. Temos temos Ubuntu, este sería para facer como unha especie de multimedia, vale? Temos versións de iMac que están aquí, poderíamos montar unha especie de consola recreativa con xogos bellos das antigas recreativas, vale? A versión RetroPie, sí? Temos un montón de imaxes por aí disponibles. Hai unha versión de Windows 10, pero non a versión de Windows 10 de escritorio. É unha versión de Windows 10 pensada para o Internet das cousas, para controlar sensores e cousas así. Vale, pero un pouco liosa. Entón, nos iríamos co Raspbian, vale, e que faríamos? Temos dúas versións para instalar, bueno, temos tres. Temos a versión só consola ou a versión de escritorio. Se ti queres empregala como se fose un ordenador de escritorio, baixarías a versión esta ou esta que é a que ten máis software, vale? Baixas unha ISO, esa ISO, que facemos con ela? Bueno, pois, bueno, que volvemos ao documento un momento, temos un resumo das versións antigas da Raspberry. Unha vez que temos a ISO, baixaríamos un arquivo, un zip, teríamos que descomprimilo, a imaxe do sistema operativo que é isto, teríamos que volcala a tarxeta, a microSD, vale? Co comando de D, como cando volcamos unha ISO a un pendrive. O cuidado, hai que ter en conta que dispositivo lle asigna a tarxeta, vale? Teríamos que facer un fdisk-L, como roots, para saber que dispositivo lle asigna e volcalo no dispositivo concreto, vale? Non, eso non hai máis que facer o de D. Precisamos algún xeito de meter a tarxeta microSD no PC, claro, ou ben un lector USB, ou se un portátil, o mellor xa ten un lector integrado, vale? Ben, cales serían as diferencias entre as tres versións de Raspbian? Esta sería a que máis software ten, esta tería tamén estas dúas con entorno gráfico, teríamos que instalarlle, bueno, enchufarlle un monitor, teclado e rato, teríamos un ordenador de escritorio perfectamente funcional, conectable a unha wifi para andar por internet, editar os nosos documentos, programar o que nos dé a gana, vale? E nos empregaríamos a versión consola, só consola, nada de entorno de texto. Por que? Nada de entorno gráfico. Por que? Porque nos o que faríamos sería conectarnos conectar a Raspberry, co Raspbian instalado a rede a aula e conectarnos por SSH dende o noso equipo real a Raspberry. O sea, a Raspberry o único que tería sería conexión de rede, pero non tería nin teclado nin monitor, vale? Entón, nos traballaríamos con ela remotamente, como se estivera, pois, noutro país. E meteríamos os nosos programiñas e faríamos o que nos desa gana con ela, pero sen ter un acceso directo, non, sen ter teclado e rato, vale? Bueno, entonces, teríamos o noso Raspbian en modo consola. Bueno, poderíamos ter o entorno gráfico se quixéramos, pero en principio nos non empregaríamos. Despois de volcar a ISO ao dispositivo, crearíanse dúas particións na tarxeta, vale? Unha de boot, que é unha partición FAT, pequena, vedes? Que contén arquivos de configuración. E outra de 3 sigas, que sería o sistema de arquivos raíz. Vale, é dicir, a partición onde está o Raspbian, o Linux instalado. Vale, aí teríamos a nosa carpeta etc, o home, todas as historias. Vale? Entón, que teríamos que facer? Unha vez volcada o sistema de arquivos a microSD, o único que temos que facer é metelo na tarxeta e arrancar. Vale, como arranca? Non ten botón de encendido, unha vez que enchufas, xa arranca. Vale? Ben, pero que pasa? Se non tes teclado e rato, como interaccionas con ela?
antes de arrancala por primeira vez, sería interesante pois configurar a rede. Podemos facelo a posteriori, é dicir, imagínate que ti enchufaches a rede, simplemente volcaches o sistema operativo e metiches na micro SD e arrancaches a Raspberry. Bueno, empregando esta ferramenta desde outro equipo, con este comando o que facemos é escanear toda a rede, buscando equipos, vale? Buscaría equipos e atoparíame, por exemplo, unha impresora con esta IP e atoparíame a Raspberry con esta IP. É dicir, por defecto a Raspberry, o Raspbian colle a IP automática, de xeito automática, está configurado por DHCP, vale? Entonces, se o deixamos por defecto, logo teríamos que averiguar que IP ten. Problema, esta IP podería variar cada vez que arrancamos, entón non é moi recomendable. Vale, que faríamos nós? O que faríamos sería, pois, igual que volcamos a tarxeta o sistema operativo a micro SD, pois metemos unha vez volcado a micro SD no PC e modificamos os arquivos de configuración da rede. Vale, antigamente, como o Raspbian é unha versión de Debian, a configuración de rede facíase no arquivo normal, o network interfaces, vale, pero por alguna razón cambiarono a este arquivo. Entonces, temos que modificar aquí. O único que teríamos que facer é, ao final do arquivo, engadir pois a configuración da nosa interface, vale? Cuidado, neste caso, estou modificando a configuración da interface Ethernet. Se vostedes unha Wi-Fi, queredes conectala por Wi-Fi en vez de por cable na vosa casa, teredes que modificar a configuración de outra interface de rede, vale? Seguramente VLAN 0. Vale, entonces xa teríamos a configuración de rede, pero, ollo, por defecto, por razóns de seguridade, a Raspberry ten deshabilitado o SSH. Entonces, antes de conectarnos por primeira vez, temos que habilitalo. Como se habilita a conexión por SSH? Bueno, como dixemos antes, a Raspbian ten dúas particións. Entonces, temos que montar a primeira partición e simplemente dentro dela crear unha carpeta ou crear un arquivo que se chame SSH. Se ese arquivo chamado SSH existe na primeira partición, deixanos entrar por SSH. Coidado tamén, digo aquí ollo, porque ese arquivo bórrase cada vez que reiniciamos, vale? Entón, só é un parche temporal para a primeira conexión. Entón, se temos as dúas cousas configuradas, a rede con unha IP estática e temos o arquivo SSH, arrancaríamos a nosa Raspbian conectada á rede, é dicir, enchufamos a rede, enchufamos a electricidade, arranca e poderíamos conectarnos por SSH, ¿sí? Por defecto, o usuario sería o usuario Pi, vale? E a contrasinal Raspberry. Vale, entón faríamos a primeira conexión e unha vez feita a primeira conexión xa nos haría unha mensaxe dicíndonos que deberíamos executar sudo raspiconfig, é dicir, por defecto no Raspbian non temos usuario root. Cando queremos executar cousas como superusuario temos que empregar o comando sudo. Esta é a ferramenta de configuración da Raspbian, raspiconfig. Entón, eso é unha das cousas recomendables no primeiro arranque. Que podemos facer dende aí? Bueno, en primeiro lugar, expandir o sistema de arquivos, porque dixemos que tiña dúas particións. A primeira de uns cantos megas, e a segunda de 3 gigas, onde está todo o sistema Linux. Pero imagínate que metiches unha tarxeta SD ou micro SD de 32 gigas. O resto está sen empregar. Entón, dándolle a isto, redimensiona a partición do sistema para que ocupe todo o espacio posible. Vale? A segunda cousa que debemos facer ou que nos di, que iso non é obligatorio, é cambiar a contrasinal do usuario. Vale, iso poderíamos facer ou non. Do noso usuario Pi, que xa sabedes que a contrasinal por defecto é Raspberry. E a terceira cousa que sí que temos que facer é habilitar o SSH. Vale, diríamos que xa non sei onde anda por aí. Bueno, supostamente a esta opción, vale? Esa captura ao mellor xa é máis bella, agora xa en outras opcións, pero bueno, habría que ir ás configuracións, ¿sí? Eu iría nesta pantalla, iría por aquí, vale? Opcións avanzadas, seguramente que xa algo de rede, e aí
escoller o SSH, que me tapa, e habilitalo. Vale? E unha vez feito eso, xa deixamos a Raspberry preparada para futuros arranques. Nos seguintes arranques xa tería o SSH habilitado e xa nos poderíamos conectar por con o usuario Pi. Vale? Que podemos facer na Raspberry neste momento? Podemos facer o mesmo que en calquera outro sistema operativo Debian, é dicir, podemos instalarlle novo software empregando o apt, vale? Poña por aquí arriba, non sei onde, vale, eso, é o mesmo que xa coñecemos, apt-get update, apt-get o que nos dé a gana, vale? Se traballas dende Windows para conectarte coa Raspberry, bueno, ahora xa sabemos que a consola do Windows tamén ten un SSH, entón xa non hai problema. Antes podíamos empregar a ferramenta PuTTY, vale? Para comunicar arquivos entre o equipo real, en Linux temos a ferramenta SCP, é un comando, ¿sí? En Windows temos WinSCP. Bueno, este non o chegamos a ver, pero sería como unha copia orixe-destino entre dous equipos, como CP, pero unha copia remota. Vale, volcar a imaxe, sabimos, temos o de Linux, en Windows teríamos, por exemplo, esta ferramenta, empregaríamos Python para programar, Windows temos a súa versión, esta ferramenta que empregamos para detectar unha IP automática, en Windows temos alternativas tamén, vale? Bueno, pois isto sería pois a idea do que faríamos na clase de poder estar coas nosas Raspberries e con noso Raspbian, vale? Bueno, deixámoslo por aquí.